Os xubilados de Taboada celebran este 28 de maio o Día da Confraternidade. Ás 12 da mañá terá lugar unha misa para os socios do colectivo e a unha celebrarán a súa Asemblea Xeral no local social. Como non, virá seguida dun xantar que empezará ás 2:30 da tarde no restaurante Urdi. Non faltará o habitual baile para facer a dixestión e quen non queira perdelo xa sabe que ten que retirar as tarxetas antes do día 25 deste mes. A directiva convida a todos os socios e achegados a participar desta gran cita na que a conversa e a boa compaña son as protagonistas.